Coa corte da cinta e abrindo a primeira botella, as festas do viño tinto de Barrantes iniciáronse de forma oficial. O festexo acada este ano a súa 50ª edición coa previsión de que se acheguen miles de persoas. A verdade é que os inicios foron moi intensos, moitas persoas se acercaron aquí a Ribadumia e a verdade é que temos que estar preparados porque hoxe, mañán e o domingo pois creo que van a ser días moi importantes. A festa ten como obxectivo reivindicar a regularización deste viño, unha demanda que pode ser unha realidade nos vindeiros anos. Sabemos que hai traballo moi avanzado e sabemos que entre esas datas 2025-2027 isto vai ser unha realidade. Este viño leva aquí desde o ano 1882. Estamos falando de 140 anos. Non pode ser un viño foráneo, ten que ser un viño da terra, noso. Para as adegas é unha gran oportunidade de dar a coñecer os seus caldos. Unha festa como esta o que lle dá é un puntiño de salida ao viño aí nun fin de semana, que hai algunha xente que axuda moito, e despois, bueno, pois tamén é para promoción, porque hai xente que polo que sea ven a esta parte de Galicia neste tempo e aproveita pois ver esta festa, conoce estes viños, conoce este tipo de historia que temos aquí, é algo moi positivo. Pois con alegría, é o 50 aniversario, pensamos que haxa moita xente, o tempo tamén parece que nos está acompañando. Entre a programación atópase a cata concurso. Comisión e participantes sinalan que os 12 viños finalistas teñen unha gran calidade. Este ano foi unha colleita moi abundante, pero que aparte de ser moi abundante foi de moita calidade. É dicir, eu creo que os catadores que mañán teñen que catar a final, creo que tiñen que darlle o primeiro premio aos 12. O meu viño para min é o mellor, pero unha vez que hai o concurso aí, os paladares dos catadores pois son os que deciden o tema. Vexo con moitas posibilidades, porque está aquí un catador e de 115 viños quedou no terceiro puesto. En canto a programación musical, a festa comezou no día de onte co combo dominicano. Este venres actuará a Treixadura e na verbena o espectáculo correrá a cargo da Fórmula e Tango. O sábado actuarán Gran Parada e América e pechará as festas o domingo a Orquestra Panorama.